Punto terceiro, corrección de erro na aprobación do escudo heráldico do Concello de Betanzos. Ben, voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa, boa tarde. Ben, trátase dunha corrección dun erro material administrativo, dun asunto xa debatido, concretamente no pleno de xullo de 2020, e como ben explicou o secretario da Corporación na Comisión de Programación que tivo lugar o xoves, deuse, por aquelas alturas, deuse un erro administrativo na redacción dos acordos, no tocante a que o escudo designado era a opción B, tal e como figuraba nos antecedentes da proposta, e no acordo se facía referencia á opción C. Polo tanto, os acordos que se formulan e que así se traen a esta sesión plenaria é corrixir este erro material para posteriormente seguir coa tramitación do expediente, que tal como se había comentado nese pleno de xullo do ano 2020, unha vez aprobado pola sesión plenaria, tería que estar en exposición pública. En caso de que se dieran alegacións, resolvelas outra vez por parte do pleno para, posteriormente, remitir o expediente completo á Comisión de Heráldica da Xunta de Galicia para que ao informe e elevalo ao Consello da Xunta para a súa aprobación definitiva. Non vou entrar en máis detalles, posto que foi un asunto xa debatido nese dito pleno do mes de xullo. Gracias. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Perdón, voceira nacionalista, perdón. Tanto ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Pois, sinceramente, pensei que iban a aproveitar este erro para votar atrás. Isto, que sería o lóxico. Nós seguimos estando en contra polos mesmos motivos. En primeiro lugar, porque está en contra da nosa tradición. Vostedes mesmos celebraron 800 anos na nosa vila. Os Borbóns, como moito, levan 300 anos nesta península. Por tanto, a coroa borbónica non forma parte da tradición de Betanzos en ningún momento. Así o reflicte todas as mostras do noso escudo que hai pola vila adiante. Estamos en contra porque esa é a opinión da maioría dos betanceiros e das betanceiras. E estamos en contra porque están legitimando os Borbóns. De verdade vostedes creen que este é o momento de recoller a coroa borbónica no noso escudo, de darlle validez a esta familia, incluíndos no emblema da nosa cidade? Non teño máis que dicir. Voceira Popular, ten a palabra, agora sí. Grazas, señora alcaldesa. Como este é un asunto bello, evidentemente trátase dunha corrección na transcripción, un erro na aprobación do escudo, e o noso voto foi favorable. Naquel momento, evidentemente, mantemos a condición do voto. Nada máis que engadir. Moitas gracias. Voceiro do Grupo de Goberno. Nada máis que engadir, creo que o asunto xa foi máis que debatido no anterior pleno. A 16 dos 17 concelleiros coincidimos neste momento, polo tanto entendemos que é a opinión maioritaria, e en ningún momento estamos facendo nin defensa da coroa borbónica, nin estamos entrando no debate de quen está de acordo con unha monarquía parlamentaria ou quenes estamos de acordo con unha república parlamentaria. Ese non é o debate, polo tanto non vou entrar en máis consideracións. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Non saquei eu o tema do debate entre monarquía e república. Non fun eu. Eu simplemente mencionei que con iso estaban legitimando vostedes a dinastía borbónica, dándolle lugar no emblema máis importante da nosa cidade. Non teño máis que dicir. Seguimos en contra deste tema. Seremos un contra 17, mas non nos sentimos sós en absoluto. Voceira Popular. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación o punto 3. Sometes a votación o punto 3 do orde do día, que é corrección de erro na aprobación do escudo heráldico do Concello de Betanzos. Votos a favor? Abstencións? En contra? Gracias. O asunto queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista e do Partido Popular e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte.